No contabais con nosotros otra vez por aquí, pero por eso mismo tenéis que activar la campanita y suscribiros para no perderos nada. Hoy ya os he metido el spam muy pronto, pero es que aprovechando el buen momento que vive el Deportivo y sobre todo pues el logro del Fabril, ¿no? Y la temporada que acaba de realizar con ese ascenso a Primera Federación, hoy tenemos un invitado muy especial, pero primero voy a presentar a mis compañeros, que por supuesto está conmigo, Xurxo Gómez. ¿Qué tal, Xurxo? ¿Qué tal? ¿Canto tempo, eh? Uf, muchísimo. Llevamos muchísimo tempo Dijimos sin... el otro día, hoy ya es el último de la semana. Que no non va a imos ser. volver ata martes, porque o Depor xoga luns, pois non. Volvemos antes, pero creo que a ocasión paga a pena. Sí, lo merece. Y también está con nosotros Jorge Lema, por supuesto. ¿Qué tal? Que tal? Moi boas. Si, home, hai que meter a xente expectante, se lle decimos todo, pois... También las cosas surgen, ¿no? Y van... Claro. Las Sí, oportunidades sí, hay que aprovecharlas. Efectivamente. Y hoy tenemos una oportunidad que es tener con nosotros aquí a Óscar Gil Sanz. Hola, Óscar, ¿cómo estás? Hola, ¿qué tal? Muy buenas. ¿Qué tal? ¿Cómo te encuentras en este momento? Personal, profesionalmente, o sea, ¿en qué punto estás ahora mismo? Bueno, pues como siempre que uno está pues sin entrenar y bueno, pues viendo mucho fútbol, tratando sobre todo también de aprender de otros compañeros, viendo pues otras maneras de trabajar y sobre todo disfrutando mucho de la familia, del tiempo libre, que bueno, pues es cierto que en mi vida deportiva y pues pocas oportunidades pues he tenido para poder hacerlo, y ahora pues estoy disfrutando mucho de cosas que antes, de pequeñas cosas o pequeños placeres que antes no podía, ¿no? Y después en cuanto a la parte deportiva, ¿no? Pues evidentemente pues eso, viendo mucho fútbol, tratando de estar al tanto de todo lo que pasa pues en nuestro fútbol y en, bueno, viendo también otras ligas y sobre todo pues también intentando aprender de otros compañeros, viendo trabajar pues la semana pasada pues estuve en Portugal viendo trabajar a Carlos Vicens con el Sporting Braga y bueno, pues la verdad que bueno, me llevé una idea muy buena de su trabajo, de lo que están haciendo allí, de lo que de cómo enfocan la semana, el día a día, de cómo están dotando de una identidad al club, al equipo, en la manera de jugar y en todo. Y bueno, no es para los que, bueno, para la oportunidad que tuve de poder verlos, pues no es un secreto que estén ahí, bueno, pues compitiendo en la Europa League como están, y bueno, creo que tienen un presente y sobre todo un futuro muy bueno. Y bueno, pues eso, aprendiendo pues en otras oportunidades estuve pues también en Barcelona viendo a Manolo González, bueno, intentando aprender un poco de todo, algún curso que puedes hacer. Non perdes o tempo. No, porque temos que estar sempre bueno, pois activos, non? Sobre todo pois bueno, pois estas novas aplicacións que hai para o fútbol, para os datos, todo, bueno, pois tamén intentando pois estar ao tanto de todo, non? Faise moi pesada esta nova rutina, esta nova vida, ou eres agradecese despois de tanto tempo con unha voráxine de traballo tan potente? Como é un pouco o teu día a día? Os adestradores somos un pouco masoquistas, non? Sempre se necesita desconectar un pouco, sempre necesitas cando, bueno, pois chega un tempo onde non tes unha obriga diaria de algo, digamos, dese día a día, desa voráxine que é os adestramentos, o día a día dun club, pois sempre benvido, non? Porque, bueno, pois esa desconexión sempre tamén nos alimenta un pouco. Pero pois cando empezas a pensar nos equipos, empezas a ver partidos, bueno, pois sempre queremos ver como nos enfrontaríamos eso, como nos faceríamos aquí, como, bueno, ver como que estás vendo o partido para enfrentarte, non? Para tratar de ver as cousas desde o punto de vista do adestrador que vai preparar un partido, que vai preparar unha semana de adestramentos, que vai preparar unha estrategia para o seguinte partido, e que vai ter que sobre todo tomar decisións sobre situacións no día a día, e todo eso, pois aínda que non é unha parte agradable, pois ao final é algo que necesitamos, que como decía, o noso masoquismo pois o necesita. Nesto de seguir a actualidade, de estar ao tanto de competicións e tal, esta semana máis de actualidade rabiosa que o ascenso de Fabril casi non hai, sobre todo se falamos en clave Depor. Entendo polo que te conozo que vas decir que non ou que pouco, pero pareceme inevitable sentir que
ti tamén formas parte desta guinda, aunque isto sea a guinda deste camiño, non? Porque ti, claro, foches parte do proceso. Non sei hasta que punto sintes que, aunque sea un pouquiño, tamén é teu. Bueno, eu non o vexo así, non? Ahora mesmo si é certo que hai xogadores os que adestrei ou incluso, bueno, pois a plantilla bueno, pois moitos dos xogadores cos que empezamos o ano pasado. Que pasa? Que nun éxito da canteira creo que cando eu estaba ao frente primeiro do juvenil e ganamos a Copa de Campeóns e depois do Fabril que ascendimos e depois nos mantuvemos en segunda ref ese primeiro ano, sempre digo que o traballo da canteira é un traballo de moitísima xente, non? Daquela cando hai un éxito na canteira digamos, o produto ou a consecuencia dun traballo pois de moita xente, de moitos anos, creo que neste caso na canteira en Abegondo e na canteira do Depor, dende hai moitos anos, antes xa de estar eu, se levan facendo moi ben as cousas para que agora cheguemos a un momento onde prácticamente todos os equipos compiten, todos os equipos están a facer un bo fútbol, están a sacar xogadores para o equipo seguinte, bueno, a guinda e o Fabril, que este ano, pois creo que con un traballo espectacular de Manuel Pablo, de todo o corpo técnico, bueno, pois evidentemente creo que un mérito deles é un mérito de todo o traballo dos que traballan na canteira. Os que traballamos, bueno, realmente cando estás fora non te sintes igual de partícipe, pero repito, máis alá de personalizar nun ou noutro, eu creo que o traballo dunha canteira é un traballo de moitísima xente, de moitísimos anos, e os produtos, os frutos vanse recollendo pois a longo plazo, e creo que o que está a pasar é o traballo, bueno, conozco de primeira man o traballo do corpo técnico porque o 80% do corpo técnico xa estaba comigo no Fabril, creo que é un traballo, se digo espectacular, creo que me quedo corto. Me quedo corto, creo que é un traballo excepcional, un traballo minucioso, un traballo moi profesional, tanto de Manuel Pablo como do segundo de Juan, e do resto do corpo técnico que eran os que estaban xa comigo no Fabril. Creo que un traballo a nivel bueno, pois do máis alto nivel profesional. ¿Y cómo has visto a todos estos chicos que tuviste tú también, ¿no? Que entrenaste y que este año pues, han hecho una temporada espectacular? Comentábamos muchas veces que parecía incluso como que se les quedaba un poco pequeña la categoría, ¿no? Porque iban como muy sobrados, por así decirlo. No sé cuándo les has seguido, cómo les has visto. Sí, creo que el trabajo de un equipo joven, de un equipo de cantera, es un trabajo lineal en cuanto a una progresión continua, y creo que bueno, pues que muchos de esos jugadores que han pasado por momentos más difíciles, que bueno, pues creo que esa progresión, ese trabajo, ese día a día les hacen pues llegar a un ritmo pues muy alto de juego, a un nivel de dominio de los partidos muy, muy alto, y creo que eso es lo que les ha hecho dominar la categoría yo creo que de principio a fin, ¿no? Yo hablaba con un entrenador de otro equipo y me decía que el nivel, sobre todo a nivel físico, a nivel de ritmo de partidos, a nivel que era mucho más alto que el resto de equipos, y creo que eso se traslada pues a los resultados y se traslada a que pues el trabajo que se hace y que se lleva a cabo desde la planificación de Abegondo, tanto a nivel condicional como a nivel táctico como a nivel técnico, pues creo que bueno, pues dio sus frutos, ¿no? Sabemos que non che gusta falar de nomes particulares, pero un pouco inevitable preguntarche por eses xogadores que están chamando a atención, entrando xa no primeiro equipo, pois Vil, que ti o tiveches, Noé, que nos está maravillando a todos. Non sei se hai algún especialmente que te chame a atención a evolución que pegou e dis, ostra, eu igual non vía que fose dar eses pasos tan rápido, e se os está dando, ou incluso Teijo, que agora é central, cando foi toda a vida lateral. Non sei se ves algún caso moi claro dese estilo. Bueno, creo que, como decía, neste caso, na canteira, a evolución dos xogadores digo, sobre ser lineal no traballo que se programa. Evidentemente, pois aí non todos progresan ao mesmo ritmo, non? Bueno, creo que normalmente todos nos chama a atención os xogadores que chegan ao primeiro equipo, que asoman ao primeiro equipo, porque, bueno, pois porque a prensa tamén pon o foco un pouco máis neles. Eu a min neste caso sempre me gusta tanto nos xogadores que progresan rápido, por exemplo, o caso de Vil, non? Vil chegou ano pasado case
a finales de agosto, non sabía ninguna palabra de español nin de inglés, só falaba francés, no equipo pois prácticamente nadie falaba francés. O último partido que eu estuve en Cofabril, que foi co Rayo Cantabria en Santander precisamente, digo precisamente porque o primeiro equipo xogaba aquí contra o Racing de Santander, foi o primeiro equipo o primeiro partido que xogou titular, non? Porque víamos unha progresión pois en 2 meses, pois, pero bueno, pero ano pasado, por exemplo, pois o seu status no equipo pois era pois estaba Kevin xogaba por diante del, que ven o dianteiro titular, bueno, quero dicir que esas progresións que ao final non son todas non é unha progresión exacta, sino que hai, bueno, pois hai xogadores que progresan moi rápido pois durante unha temporada e depois se está un pouco máis, como o contrario, non? O caso que falabas de Quique, non? Quique un exemplo de un xogador que tuvo dificultades en canto a lesións, que cando no seu último ano juvenil pois rompe os ligamentos cruzados da rodilla e cando se recupera, cando empeza a entrenar con nós ese ano de segunda ref, pois non vai ter os minutos que necesita para recuperar e o club decide pois cedelo a un equipo de terceira, primeiro renovalo e depois cedelo, creendo na súa progresión. E o ano pasado, pois que creo que no primeiro mes e medio, 2 meses comigo, pois creo que tuvo un rendimento, a verdad que moi bo, e xusto nun dos últimos partidos que estuve en eu, pois se lesiona, rompe, creo que foi o peroné, non? Quero dicir que a eses xogadores que teñen estas dificultades en canto a lesións, pois creo que tamén é importante valorar, non? Poño estes exemplos como hai máis, non? Nájera, pois ten unha evolución moi rápida aquel juvenil na Copa de Campeóns, sube rapidamente ao Fabril, o ano de terceira fai unha temporada do ascenso, foi unha temporada moi boa, o ano de primeira ref, de segunda ref, pois bueno, pois ten un bo rendimento, pero non co que el quería, sale cedido para ter esos minutos, e sobre todo para progresar un pouco máis, porque quería ver... Claro, quería probarse tamén, quería non? probarse, e non sale tan ben como bueno, pois as cousas pasan, e o bon das programacións nas canteiras é que se poden solucionar, non? E creo que iso co comportamento este ano do club nese aspecto do corpo técnico e dos futbolistas, creo que foi o dar sentido a todos eses, bueno, pois movimentos que son desiguais, que non son os mesmos para todos os futbolistas, pero que van respondendo pois ás necesidades de cada un, non? E creo que iso é unha parte moi positiva, e creo que hai que felicitarse todos por eso. Falabas antes que isto ven dun traballo de moito atrás, de moitos anos atrás, e agora se están recollendo frutos. A mí justamente falar desde hai uns anos, precisamente eu señalo máis ou menos o punto con esa Copa de Campeóns, non ese título de Liga, justamente falar moito de cultura ganadora que hai en Abegondo, non? Supoño que pode ser parte do traballo tamén, non só do talento e de desarrollar talento, senón tamén desarrollar carácter e mentalidade, pero non sei se eso o sitúas, porque no Depor nos últimos anos foron pasando as generacións, o juvenil volviu a ganar ligas, o Fabril está ascendendo tamén con xente que se forma na casa. Iso non sei se ti tamén crees que é algo que se implica estructuralmente desde o club, ou depende tamén un pouco dos adestradores, porque eu acordo que ti me dicías unha das primeiras entrevistas que te fixen de que non entendías a formación sin a competición, que para ti eso non existe, eso de non, aquí estamos para formar xogadores, os resultados dan igual, que non podes separar eso. Non sei se eso tamén é parte do aprendizaje da cultura propia de club, ou eso depende tamén moito dos entrenadores e hai que elegirlos ben nese caso. Mira, eu cando a mí me chamou Depor para o juvenil, recordo a primeira entrevista cos membros do club que estaban nese momento, e me falan que vou adestrar unha generación que ten moito talento, e que o que queren é sacarlle, exprimilos a nivel competitivo, pois que den un paso máis, non? Porque si tiñan talento, pero querían aumentar os niveles de competitividade, non? Eu son un adestrador que non, estuve moitos anos na base dun equipo pois como Betanzos, non? Que durante moitísimos anos, pero proveño sobre todo do fútbol de terceira división, non? De preferente, terceira división. E cando eu entro no Depor, pois xa teño máis de 300 partidos como adestrador en terceira, e buscan mellor ese perfil de adestrador que dentro da metodoloxía de traballo que se poida adaptar ao club, que sea un
bueno, pues que den un paso máis a nivel competitivo, acercar os futbolistas ao fútbol que se van a encontrar pues, en 3 ou 4 anos, non? Eso por unha parte, eu entendo desde ese punto de vista porque eu realmente, chegado a estes digamos, estas idades onde os futbolistas, os xogadores pois teñen xa 17, 18 anos, onde están a un paso xa de mella pasa prácticamente dos juveniles a xogar co primeiro equipo. O sea, si ten un paso polo Fabril, pero non moitos partidos por culpa das lesións, non hai un botón para darlle ao futbolista. Ahora estás, digamos, tes que xogar ben, pero na hora de vos este botón e xa compites mañán en Riazor, non? Non, ten que ser un proceso, non? Ben é certo que, como digo, e xa o falaba naquel momento, o traballo do club viña encaminhado a eso, non? Claro. Había certas decisións en canto a que os equipos de base bueno, pues, competisen nos millores torneos de base que pudera haber por España, incluso por Europa. Eso evidentemente é unha aposta do club, unha aposta incluso a nivel económico, porque hai que levar aos equipos a competir pois cos millores equipos europeos. Eso fai que os chavales tamén se estén acostumbrados a competir contra Barça, contra Madrid, contra Bayern Múnich, contra equipos a nivel europeo, nivel top, e os futbolistas cando cheguen eu recordo cando nos xogamos contra Barça na final da Copa de Campións, esa generación que eu tiña de 2003 se eliminara o Barça dun torneo en infantiles creo que era na Rioxa. Quero dicir, o tratar de que esos futbolistas compitan nese nivel, de que esos teñan esas experiencias que lles exijan a nivel competitivo, porque ao final cando un rapaz, ainda que sea infantil ou cadete, que o importante é o xogo, que o importante é que bueno, pois, máis o xogo que a competición, cando se enfrenta nun torneo a un equipo dese nivel, pois tamén exprimes a nivel competitivo, non? E daquela, bueno, creo que eso foi un camiño que se foi trazando por parte do club, entre outras cousas, para chegar a pues estos anos, non? De feito, como dicía, pois creo que, bueno, pois cando me chaman a min foi tamén un pouco pedíndome ese pasiño un pouco máis, non? Pero bueno, pero eso creo que como vemos agora pois ten unha continuidade nas diferentes categorías, ten unha continuidade nos diferentes futbolistas que van chegando primeiro xuvenís, que siguen chegando a fases finais da Copa do Rei ou da Copa de Campeóns, e tamén o Fabril, evidentemente, non? Bueno, pois eso fai que cando o Fabril está en segunda ref, pois necesites o mellor tirar menos de fichaxes, que os xogadores que veñen pois estén máis preparados pois nese aspecto, e creo que bueno, que eso, por eso digo que eu sempre falo que é un traballo de moitos anos, porque nas canteiras os traballos sempre son, digamos, en colaboración, pois non podo entender un éxito do filial cando eu estaba sin ter en conta o traballo do juvenil, o traballo do cadete, e así un tras outro. Daquela creo que cando hai un éxito na canteira sempre é un éxito do club. Y hablando un poco de esto de competir, este año hemos tenido que ver como muchos proyectos de Abegondo, ¿no? Como Diego Gómez, Kevin, Rubén, han tenido que ir saliendo porque al final estaba el Fabril en segunda ref, pero mucha la diferencia con el primer equipo y son jugadores que necesitan como pues competir a otro nivel, ¿no? Ahora con el salto a primera ref podrían como seguir formándose. No sabemos dónde va a estar el primer equipo, ¿no? Pero podrían seguir formándose en Abegondo, en casa. Sí, bueno, eso yo me imagino que será un poco decisión también de cada jugador, dependiendo de sus expectativas. Es cierto que cuando vas aumentando la calidad, evidentemente, del primer equipo en cuanto a categorías, el primer equipo pues está aumentando el nivel de su plantilla pues año tras año, con lo cual pues el salto es más grande, ¿no? De todas maneras, bueno, pues cada jugador tiene que analizarse desde un punto de vista distinto. Hay jugadores que pueden ver que tienen opciones y deciden quedarse. Hay jugadores que deciden que tienen que salir cedidos. Cuando hablo del jugador, de su entorno, incluso del club muchas veces, donde realmente pues es bueno para el propio club que los jugadores jueguen una categoría intermedia, como en este caso la primera ref. El caso de que la posibilidad de que esté el Fabril en primera ref da para no tener que tirar de tantas cesiones, seguramente, pero bueno, esperemos que el equipo esté en primera división y que haya una categoría intermedia otra vez,
vez, que sea la segunda, donde pues a lo mejor haya jugadores que también en esa categoría intermedia pues puedan bueno, pues dar ese pasito más si ellos lo necesitan. Yo creo que Primera Ref para un filial es una categoría muy exigente para todos esos futbolistas, pero bueno, hay jugadores que ya no van a ser sub-23, que hay que tomar decisiones en cuanto, bueno, creo que el club tiene tiempo suficiente y tiene las cosas muy claras para bueno, pues para tomar o digamos decidir en cada caso lo que crean conveniente, ¿no? Quería volver un poquinho a figura de adestrador, a ese día a día de adestrador en paro. Levas casi un ano sin adestrar xa, desde que, bueno, saíches do Deportivo hai 10 meses, 11 meses aproximadamente. Alguna vez estiveches tanto tempo e xa empeza a pesar agora máis a necesidade, ese masoquismo por adestrar ou pesaba máis ao principio? Sí, estuve 2 anos e medio sin adestrar. Entonces, para ti isto non é nada. No, o que pasa que eu digo cando me preguntaba a pregunta que me facías ao principio, ben, demasiado ben, porque antes cando non adestraba tiña que traballar todos os días. Daquela puxano daquela eses 2 anos e medio cando salindo me fichou o Racing Vilalbés. Bueno, pues, hombre, neste caso esperemos que non sea tanto tempo, non? Pero bueno, non é algo que nese día a día me preocupe moito, senón, pois, bueno, pois, non quedarme, ahora o que me preocupa é non quedarme anclado no adestrador que era hai un ano, non? Senón, como decía, ir mellorando, ir vendo outras cousas ahora que tes tempo, porque cando estás na competición, cando estás nun equipo, cando estás nun día a día, parece que hai moito tempo e ao final non che dá moito tempo a coñecer outras ligas, a coñecer futbolistas que xogan outras ligas, a coñecer metodoloxías de traballo diferentes, pois a poder estudiar maneiras de xogar de outros equipos noutros lugares do mundo que ao mellor poden ser adaptables ou podes extraer cousas para un modelo de xogo de equipo. Bueno, creo que o tempo é sempre relativo, non? É dicir, a min agora este ano pasouseme rapidísimo porque a verdade estou, pois eso, como decía ao principio, disfrutando de outras cousas. Digo, hostia, xa pasou un ano, de verdade, xa pasou un ano, hai que empezar a mirar xa para tes establecidas rutinas, un método, os entrenadores sodes como moi de ter todo ben preparado ou vas indo un pouco según che van surgindo? Eu recordo que antes nese tempo que estuvo parado Borja Jiménez, despois de estar no Depor, falara con el nunha entrevista antes de firmar polo Leganés e dixérame que el, unha das primeiras cousas que fixera foi querer establecer unha rutina para non volverse tolo, non? Eu levántome igual todos os días á mesma hora, programo as miñas horas de traballo, en vez de entrenamiento no campo, pues, programo sesións como se fora a facelos, e non sei se ti eres tan metódico nese caso ou permiteste certa máis flexibilidade. Bueno, tratas de ser metódico, non? Sobre todo porque son moitos partidos que queres ver, moitas daquela pois tens que ser un pouco metódico. Normalmente, pois o fútbol que vexo normalmente uns 30 partidos á semana, máis ou menos, 25, 30, para ter controlados sobre todo pois o mercado de futbolistas, o mercado de equipos, que te chamo un equipo que non seipas pois que é un xogador que leva 2 meses sin xogar, bueno, pois eso, pois ver como xogan, que xogadores están ben, cales non, bueno, pois poder ter unha conversación con alguén que este nunha liga, desa liga, que vexe que controlas daquela, xa digo, vexo normalmente sábado, domingo, luns, o sábado, domingo xa teño vista toda a segunda división, luns, martes e miércoles Primeira Ref, vexo Primeira Ref, sí que non vexo todos os partidos, pero prácticamente 7, 8 de cada grupo, pois algo máis por fora, algo máis de algún partido que vexo en directo, evidentemente, que non é desas ligas, de segunda Ref, ou incluso de terceira, ou, bueno, evidentemente hai obrigacións familiares, ya veremos juvenís, bueno, pois tratas de ser metódico porque senón é imposible que teñas a rutina, claro, que seas capaz de exprimir o día se non eres metódico, non? Incluso para
pois, eso, a hora de levantarse, pois eu sigo levantándome ás 7 da mañán todos os días, bueno, pois en eso non tens que ter un pouco unha E rutina. toda esa información que vas recollendo de 30 partidos que ves máis ou menos a semana, recopílala nunha base de datos, tes os teus apuntes, faz como unha base de datos de xogadores, pero logo a nivel de cuestións máis técnico-tácticas outra cousa. Como se canaliza toda esa información que un vai adquirindo? Porque é moitísima. Eu hai moitos anos que estou acostumbrado a ver os partidos con bolígrafo e libreta. Moitas veces para anotar simplemente o que pasa no partido, non? Ver pues, o pouco que se pode, pues, non, as experiencias digamos no corpo dos demais non son fáciles de interiorizar, pero o pouco que se pode, pues, vendo como estaba o partido, pues, ti pensas, pues, creo que aí necesita no medio algo, a ver se fai, se non o fai, cal é o resultado, aquela eu hai moitos anos que estou acostumbrado, teño todos os meus partidos nunha base de datos con lápiz e papel, nunha destas libretiñas que nos dan nos congresos que vamos cos campos de fútbol e tal, pois xa levo 2 libretas xa de partidos, e aí tamén, bueno, pois tamén se hai algún xogador que me chama a atención, pois tamén bueno, pois o anoto. É certo que máis que ir a unha base de datos que depois vayas a revisar, é simplemente para no momento do partido estar vendo o partido, concentrado. Eu sempre digo que eu chego a un bar a tomar algo e podo estar un partido e podo ver, vexo as ocasións, pero non vexo o partido. Non estás pendiente, sí. Daquela para ver o partido, pois tes que bueno, pois estar pois co teu ordenador, teño a pantalla cos cascos, porque cos cascos como que non che entra nada de fora, estás atento bueno, pois ao partido. Cando unha liga que conozco menos, me gusta escoitar cos comentarios para, bueno, pues porque me van dicindo os futbolistas, como eu non coñeces, pero sí é certo que as ligas tamén as coñeces moi rápido. Eu estuve agora en Portugal a semana pasada, como decía, vendo traballar o Sporting Braga, bueno, pues xa casi, hoxe vou ver o Betis Sporting Braga, pois xa conozco o Sporting Braga, xa sei que a alineación sacou outro día, vino a xogar contra o Arouca de Barbero, precisamente, xa sei a alineación do Arouca, se xa agora vexo o partido, máis, que dir, rapidamente recoñeces os equipos, bueno, porque é o noso traballo é que chame mañá un equipo que ti, bueno, pues cando vas falar co club, pois bueno, vexan que controlas do que falas, non? É dicir, pero iso non o fago agora. Eu recordo eses 2 anos e medio que estuve sin adestrar, chamoume un equipo da Coruña de primeira regional, fun había, non estaba só o Deporte, teño que fazer publicidade dun periódico que xa non existe, pero o Depor Sport tiña en internet as alineacións de todos os equipos de todas as xornadas. Daquela eu fun a ver todas as 34 alineacións do equipo ese de primeira regional do ano anterior, antes de falar co presidente dese equipo, que un día, porque me chamaron un día, viña a falar con ele aquí a Coruña. Quero dicir, para que o presidente supera que eu sabía que xogadores tiña, non? Por moito que eu estuvera en terceira división, iba a primeira regional, non, mira, que eu non conozco xogadores, claro. Tú tens que saber, bueno, creo que a nos obriga, non? Creo que, bueno, unha responsabilidade individual que polo menos eu me poño, non? Y dentro de esta rutina, ¿cómo es un poco la rutina del mercado para un entrenador que está ahora mismo pues sin equipo, ¿no? Es un poco el buscar, el esperar, el escuchar, ¿no? No sé si ha llegado alguna oferta, supongo que habrás tenido muchas propuestas, pero alguna oferta seria que has valorado. Un poco de todo, ¿no? Un poco de todo. En algunos casos escuchas, en algunos casos, pues evidentemente tu agente trabaja por detrás y, bueno, y tú no lo sabes. Yo, y en algún caso, pues tú llamas, hostia, pues, oye, no sé, sería un buen sitio y tal, pero realmente eso es como todo, es un poco de esperar, un poco pues de valorar y otro poco de escuchar. Y ahí es donde a veces cuando alguien decide pues hablar contigo, pues tú no sabes si quiere escuchar lo que le gustaría escuchar o si quiere escuchar tu verdad, que a lo mejor, es decir, a mí siempre me gusta pues dar mi opinión, ¿no? Sé que hablé con algún equipo y algún equipo digo, mira, yo me dice, no, es que claro, siempre hay alguien, yo creo que estos quieren ya, lo que quieren puede ser, pero la solución, que ser eu. La solución es esta, ¿no? Claro. Entonces, bueno, yo creo que en ese caso
bueno, pues es un poco de todo. Pero bueno, yo tampoco, yo soy nuevo en estas lides, en ese sentido. Por suerte he estado muy poco tiempo sin entrenar, aunque bueno, pues ese tiempo que salí de Betanzos, pero desde hace, por ejemplo, los últimos 11 años, el único año que no entrené fue el de la pandemia, por ejemplo, ¿no? Llevaba, entonces, bueno, más que siempre tengo que escuchar y aceptar o no, y bueno, pues ahora tienes que valorar un poco más, tienes que valorar muchas cosas. Ahora las ofertas no llegan a 30 kilómetros o a 50, sino que son más lejanas y tienes que valorar si te vas, si no te vas, no si te vas o no, que evidentemente yo sí estoy dispuesto a marcharme, pero a dónde, si conviene, si no conviene, si, bueno, pues valorar con la familia, bueno, son muchas cosas que cuestan más de lo que parece. Claro. Que cuestan más que el hecho de entrar en un vestuario mañana a entrar en un equipo, porque al final los códigos de los vestuarios rápidamente se conocen. Pero estuveches cerca de ter equipo este ano ou nunca estuvo tan... Hubo alguna cosa cerca, alguna cosa que se rechazó, evidentemente, hubo alguna situación que no progresó lo que parecía que podía progresar. Bueno, normalmente hay un poco de todo, ¿no? Eso es como, bueno, ahora no se pueden decir cosas así, dichos populares que antes eran, pero lo que conviene igual no viene y lo que viene no conviene. Pero nese sentido a mí chama a atención porque falase moito sempre, dino moitos adestradores, non é habitual que se escondan. Non sei se notaches, non sei se a palabra é clasismo, pero sí esa certa injustiza de ao final ti eres, como acabas de decir, non eres un recién chegado, non ao mundo dos entrenadores, non, pero eres está nunha nova posición de mercado. Nunha nova posición de mercado, como dis ti, lonxe, tal, non sei se Sin a ser veces xogador, sempre se di moito, non fuche xogador de élite, que tamén lle pasou moito, dixo moitas veces incluso Unai Emery tamén, non? Ao final teste que labrar o camiño desde cero. Non sei se en algún momento tuveches esa sensación de decir, a igualdade de condicións entre Óscar Gil Sanz e un entrenador que xa ten certo bagaje en segunda división, collemos o outro, aunque o bagaje sea de hai 5 anos e non Óscar Gil Sanz que acaba de salvar o Deportivo. Si o di Unai Emery, que vou dicir? Claro. Non o sei. Eu non sei, non podes falar do que pensas que poden pensar os demais, non? Eu falo do que... Claro, a sensación que tuveches, se algunha vez tuveches esa sensación. Eu falo do que eu valoro. Do que eu valoro. Eu sei o que me costou a min ser adestrador, sei o que me costou a min adestrar, sei o que me costou a min adestrar en terceira división, non en segunda división máis, lóxicamente, non o cambio por nada. O meu camiño non o cambio por ningún camiño, sin ninguna duda. Porque cada paso que das estás ti tirando de todo. Eso eu non o cambio por nada. Que depois valoran os demais non sei, pero eu non o cambio. Eu estou moi orgulloso da miña trayectoria deportiva, pero moito, pero que xa estaba antes de entrar ao Depor en segunda división. Estaba porque, bueno, pues porque non é fácil. Non é nada fácil. Mirando un pouco xa cara ao futuro, eu entendo que ano que ven, obviamente, queres adestrar. Non sei se te marcas fronteiras, límites, tanto a nivel geográfico de, mira, eu teño aquí a familia asentada, non vou sair ao estranxeiro ou non vou ir moi lonxe, como a nivel de divisións, dicir, bueno, o meu último equipo é segunda división, cumplín o obxectivo, o que non vou facer agora é ir a un segunda federación ou a un división de honor juvenil. Bueno, creo que cando chega cada oferta, digamos, ou cada posibilidade de adestrar unha historia en sí mesma. É dicir, un segunda red mezclado con un sitio cercano, lonxano, un segunda división, ou un segunda división de aquí ou de fora, ou de Chipre, ou de cada cousa tens que valorar a diferente. Eu, evidentemente, pois cando sales de segunda división, bueno, sobre todo cada temporada que fixemos ano pasado, crees que podes adestrar, bueno, que estás preparado para adestrar pues, nesas categorías, sin ninguna duda, e valoras con vos ollos cando pode sonar algo dese nivel, non? Pero creo que os adestradores, eu digo sempre, non? Somos o que podemos cos xogadores que temos.
O sea, os xogadores é importante. Se ti adestras, se agora eu dixen un equipo co que me entrevistei, dixen, mira, eu non creo que eu sea adestrador dunha categoría ou de outra. Eu son adestrador dun grupo de 20, 25 xogadores. Se os xogadores teñen nivel de segunda división, pois seguramente é adestrador. Se os xogadores son juvenis de liga local, non os vou ascender a división de honor, porque por moito que eu fora, tuvera un bagaje como adestrador. Creo que os adestradores, hai adestradores de moi bo nivel adestrando en categorías baixas, pero de moi bo nivel, tan preparados seguramente como os adestradores que están no fútbol profesional, pero pois as situacións persoais de cada un, as situacións, os pasos que se vai dando, hai moitas circunstancias que levan a carreira deportiva por aquí ou por alá. Eu sempre digo, son outros de segunda división, se non houbera a pandemia, non sería este de segunda división. Porque a pandemia, eu tuve a oportunidade anteriormente de entrar no Depor, pero non podía porque as horas que se entrenaba na canteira do Depor juvenil, eu non podía polo meu traballo. A pandemia, pois, fixo que todos traballáramos menos, ou que houbera menos, é daquela que me deu esa posibilidad, pero senón eu tuvera a opción de entrar e non puidera. Quer dizer que hai moitos momentos, dependendo das vidas persoais de cada un, eu conozco xente moi preparada que non pode entrenar antes das 6 da tarde ou das 7 da tarde. Claro. Bueno, pois eso, é dicir, quen dá o paso a decir, non, pois eu quero dedicarme a isto. Bueno, pois hai momentos onde sí podes e hai outros momentos nos que non se pode. Hacer un año ahora ya que saliste del Depor, no sé si con el paso del tiempo, bueno, este año que has estado trabajando un poco en tus cosas, se ve como si ha cambiado tu perspectiva en relación a tu salida del club, o cómo lo ves ahora después con el paso de estos meses. No, yo creo que lo que se trasladó de mi salida es no ha cambiado absolutamente nada. Yo sí lo dije en su momento, a mi círculo más cercano, cuando yo tengo claro que el trabajo que se hizo el año pasado fue muy bueno. Estoy en un momento de mi vida que no necesito el halago para saber que cómo se hacen las cosas, ni necesito que me digan que tengo un pelazo rubio tal, porque no, ya sé que no lo tengo. Así que, quiero decir, uno ya es consciente de sus cosas buenas, de sus cosas malas, y yo, yo creo que el trabajo que se hizo el año pasado fue muy bueno, y también entiendo pues que la gente que toma la decisión haya decidido, porque evidentemente, como yo se lo dije a ellos, yo no puedo estar de acuerdo, lógicamente, pero sí entiendo que vosotros toméis vuestras propias decisiones por el bien del club y de vuestros proyectos, sin ninguna duda. No hay mucho más, igual que yo tomo decisiones sobre los jugadores, y el jugador que no juega no me va a entender, pues yo tengo claro que el trabajo que se hizo el año pasado por mi parte y por parte de mi cuerpo técnico, del cuerpo técnico del primer equipo, fue muy, muy bueno. Durante 26 jornadas tuvimos un ritmo de playoff. Entonces, bueno, pues creo que después podemos hacer muchas valoraciones, pero creo que la temporada fue buena y que el club así me lo reconoció, aún pues transmitiéndome que ellos veían que, bueno, pues que para el futuro del club, pues que querían buscar un entrenador. Bueno, pues evidentemente es aceptable, y no creo que tengamos que darle muchas vueltas a la situación, ¿no? Nesa salida houbo como unha contraoferta que foi a túa proposta para dirixir a escola de adestradores do club, que é unha... No, miña non foi miña. No, sí, claro, do club, sí. Que digamos que é tamén unha pata importante do club, e querían contar contigo nese sentido. Por que non aceptaches? Pensabas que non era o paso que tiñas que dar, que querías seguir ligado no banquillo? Pois, se non me equivoco, ademais, é o teu segundo David Lagaro que está dirixindo esa escola ahora mismo. Sí. A min gústame adestrar. O sea, síntome adestrador. Cando o club, bueno, pues me di que pretende que me quede no club, pues noutro puesto, eu digo que, pues transmito que eu creo que a mí o que me gusta adestrar, pero que, bueno, que sí, que eu estou disposto a quedarme no club. Si ben ese puesto me parecía que eu non valoraba, sobre todo pola miña parte, non? Porque creía que eu non tiña moito que aportar nese puesto. Non era un puesto máis administrativo que outra cousa, non era moi cerca do fútbol, sino máis da administración.
me creía que eu non estaba bueno, non era o que eu iba a aportar ao club, daquela eu dixen que si eles bueno, pues, creían que había alguna outra situación que donde eu pudera aportar, pero creo aí me parecía que non era un sitio onde a miña formación, a miña bueno, pues, estruturación do traballo que eu pudese aportar, non? Foi así, por eso non o aceptei, pero non aceptei ese en concreto porque creía que o club non iba a aportar moito nese aspecto, non quería nin engañarme a mí mesmo, nin engañar a nadie por estar aí, non? Eu transmitín que eu sí estaba disposto a quedarme no club, se había outra situación, outra función, pero bueno, pues evidentemente pues o tempo pasa e bueno, non van a estar pendientes de como foi a túa relación co club neste, non me refiero cas persoas, senón a relación co Deportivo, tú veches varios anos subindo incluso en intensidade a nivel de implicación hasta o punto de ser adestrador do primeiro equipo. Non sei se dunha vez que sales prefieres manter un pouco as distancias, como, bueno, necesito anoxarme un pouquiño. Non sei como foi a relación co Deportivo, non como institución, nin a nivel personal con nadie do Deportivo, senón do Deportivo como club, como equipo, neste sí. ano, como propio equipo. A ver, a relación foi normal. Además, eso, recordemos, eres deportivista de sempre, antes incluso de estar. Entonces, tío, de Deportivo xa o seguías antes de ser adestrador deportivo. Pero quero decir que a miña relación eu creo que é normal, e máis, a semana pasada estuve entre bueno, pues a miña experiencia ali vendo adestrar o Sporting Braga en Portugal, acerqueime a ver o Peñafiel, bueno, pues que a xente do club, que a xente que leva o club, a miña relación é cordial, é normal, non? Porque creo que as persoas bueno, pues, as decisións que se toman, cada un que tomamos sempre son en beneficio do que creemos que temos que defender, e non hai nada, ninguna historia. De feito, pues, eu tuve conversas con todo o mundo do club despois de salir sin ningún problema, non? A relación de aficionado co club, claro. Bueno, eu digo que non é fácil. Claro. Non é fácil pasar de ver o partido na grada a ser o máximo responsable do equipo. Non é fácil, evidentemente. E cando che pasa, cando eres aficionado do equipo, pois evidentemente tes que ter certa distancia, non? Para tomar decisións correctas. Non é o mismo adestrador que un aficionado, non é o mismo o adestrador do primeiro equipo que un xogador do juvenil. Todos pertencen ao Depor, pero non viven da mesma maneira esa situación, non? Pois daquela non tens que manter esa certa distancia, bueno, pois todo, máis no meu caso, onde a xente, recordo que íbamos por aí aos partidos e a xente que se acercaba, había moita xente que se me acercaba e coñecía pois a un familiar, eu son amigo de non sei quen, bueno, que decir, guardar esa distancia. Todos te preguntan, este futbolista é outro, joder, este por que non xoga? Bueno, estás máis cerca, non? E daquela tens que guardar esa certa distancia para ser o máis xusto posible. Si esa baixada non é fácil, para min foi bastante máis fácil que volver á grada. Porque non ves o fútbol xa igual, é dicir, o fútbol ves un pouco diferente. Daquela, te dicir que non se dou a situación, ainda non sigo sendo socio, pero non fun a Riazor. Estou buscando o momento, quizá o día do partido de ascenso, pois serei. Pero non por nada, sino porque bueno, pues, prefiro velo tranquilo, velo na casa. Teño 2 fillos que cando ganamos chegan eufóricos, e cando perdemos os veñen máis tristosos, xa me transmiten ese pero bueno, aparte nunha edad na que están disfrutando, bueno, sobre todo Pablo Maior está disfrutando moito do Depor este ano, porque, bueno, porque evidentemente hai motivos para disfrutar, vai un grupo de amigos, están nesa edad con 18 anos, donde, bueno, pues, todo é, sobre todo buscar ese canal
para disfrutar do equipo. E miña filla, que o ano pasado non quería ver o fútbol, agora este ano quere vir. Pois tamén, non? Tamén ven con unha amiga e tal, e, bueno, pois, eu vexo eu intento, bueno, pois, apoiar desde a casa, non? Intento velos con tranquilidade, como decía, para máis analizar que ser aficionado. Non sei se unha vez que estás que estás aí abaixo tomando decisións, depois podes volver a ser... Claro. Cambia algo, ¿no? Algo Sí, para sempre. Sí, pero en todos os equipos que estás. A ver, eu tuve unha gran suerte de que teño 2 equipos dos que son aficionados, que o Deportivo e o Betanzos. No Betanzos, bueno, pasei por todo, o xogador de base, adestrador de base, xogador do primeiro equipo, adestrador do primeiro equipo, e sempre che pasa eso, non? Depois, sigues apoiando da mesma maneira interiormente, pero fora, pois, é diferente, non? A xente, bueno, máis como Depor, por exemplo, algunha vez que vin que me coincidiu de ver un partido me recordo 2 primeiras partes e non pude aguantar a segunda parte nun bar, porque a xente che viña, che decía que crees, deberían facer outra cousa. Ti diste, cago en tal, non podes, non? Daquela prefiro estar máis tranquilo, pero bueno, así a todo, decir, non cambio esos 7 meses por nada. Claro. Por nada, absolutamente por nada. Sentíme totalmente realizado, sentíme un equipo que iba co que nos lle decíamos, un equipo que cada vez era máis difícil de vencer por rivales, que se fixe un equipo forte, que en todo eso co apoio da xente, que, bueno, conto unha anécdota moitas veces que eu como adestrador sempre intentei ser dunha maneira, non? Por qué? Porque creo que a mí me gustaría que fose moi adestrador cando xa era xogador, non? Ter sempre certa tranquilidade, non? É dicir, certa tranquilidade no banquillo, non? Para non ser nin o que máis celebrase cando se ganaba, nin o máis negativo cando se perde, non? Daquela, bueno, pues, nesa afán de transmitir eso, seguramente non vos fijaríades, pero eu solo salía a xunto a afición nosa cando estaba fora da casa, cando os xogadores iban a agradecer o apoio que foi, bueno, prácticamente en todos os campos. Eu solo salía cando perdíamos. Cando ganábamos, non. Porque non me gusta ser o máis o que acapara os focos, máis tribunero, claro. Cando ganas, o que daquela eu sempre salía cando perdíamos, cando ganábamos non, e cando ganábamos me quedaba no túnel de vestuarios, me viña o psicólogo, mister, no, pero quieres ir, no quiero, claro que quiero, pero non puedo, e bueno, pues esas cousas, esos momentos, bueno, quedan para sempre, non os cambio por nada. ¿Y cómo estás, bueno, desde casa, pero cómo estás viendo al equipo? Ahora mismo te pregunto como aficionado, ¿no? Que es una temporada pues ilusionante para todos, pero luego también te pregunto un poco como entrenador, porque es verdad que el debate durante esta temporada, durante muchos meses, ¿no? Ha sido el hecho de estar ganando, pero como que la gente no estaba contenta, ¿no? Con el juego del equipo, a pesar de que los resultados estaban ahí. Que xa lle pasaba un pouco a él ás veces o ano pasado, ¿no? Eso claro, de non se juega nada. Bueno, non se juega nada, pero igual hai que mirar ben. Eso nunca é certo de todo. Pero bueno, claro, que nunca se xoga nada, no, eso nunca é certo de todo. Pero o que como aficionado, xa máis como aficionado xa é difícil, como decía antes, que ver o partido. E como adestrador, debes permitir que non sería elegante pola miña parte mostrar unha opinión ni moi positiva, que parecería que estaba facendo aquí, nin negativa, ni moito menos, lóxicamente, non? Eu creo, sí, que estamos en disposición nunha liga moi complicada, donde todos os equipos pasan por malos momentos. Estamos, pues ahora mismo, en ascenso directo, bueno, pues creo que son 7 xornadas, 8 sí, que quedan, 7 xornadas que quedan para o final da liga, para bueno, con todas as garantías para poder bueno, pues disputar ese ascenso, nunha tempada moi ilusionante, o decía antes, a través un pouco dos ollos de meu fillo, non? De que para eles é moi ilusionante, e que eu, do que vexo toda a segunda división, toda, é moi posible que o Depor, dende o principio, con momentos mellores e peores, sea un equipo con máis capacidade de desequilibrio, con
máis sensación de que é máis difícil que perda que gane da Liga. É dicir, o que a mí me transmite, non? Pero máis non podo facer máis valoracións porque non sería... O que sí, dísnos agora que estás vendo toda a segunda división, nós temos este ano, tuvemos varios debates aquí no programa cando facemos, e incluso a xente nos comentarios hai opinións diversas. Non sei como ves a categoría no que respecta a nivel medio, non? A miña sensación é que baixou un pouco. Ti vivíchelo o ano pasado desde dentro, vendo todos os partidos que tu veches vendo desde ahora, non sei que sensación che dá a categoría este ano ou se a ves máis ou menos igual. A sensación que dá a categoría sempre parecida pola igualdade que hai. Porque hai moitísima igualdade, casi calquer equipo che pode gañar, e daquela esa dá unha sensación de moitísima igualdade que é realmente a fortaleza desta categoría. Despois, se miras os futbolistas que saliron da categoría, pois o mellor que hai futbolistas determinantes que saliron da categoría que non están en equipos... Sí, e sobre todo tamén os que baixaron de primeira que non están arriba, non? Pode ser, pero bueno, tampouco creo que deba decir se ahora che digo que a categoría é peor, e claro, é peor. Aquela non, creo que sobre todo esta categoría está moi condicionada pola igualdade que hai. Eu creo que é a primeira categoría do fútbol español, lógicamente, pero donde a influencia dos adestradores é maior co nivel dos futbolistas. Non quero dicir que non sea en primeira, pero en primeira eu falaba con outros adestradores, non? É dicir, en primeira, que adestraron en primeira división, en primeira ti podes facer moi ben as cousas, que chegan pois cada os equipos que xogan entre os 7 e 8 primeiros, claro. Todos teñen futbolistas que por moi ben que fan as cousas vanche solucionar en 2, 3, 5 xogadas, vanche solucionar o partido. Daquela os equipos hai moito máis, incluso moito máis duelo individual, moito máis. En segunda é unha liga que está 50-50 entre a estrategia táctica dos adestradores, co seu traballo e o nivel de futbolista, non? É menor que en primeira, pero tamén pois hai un traballo táctico mellor detrás que condiciona máis os partidos. Non quero dicir que non haxa traballo táctico en primeira, moito menos. Quero dicir... Pero que sí que hai atallos. O talento individual. Un moi bo traballo táctico, igual perdes 3-0 e distinto. Non, mira, que xamos contra o Villarreal, pois eso pasa en primeira división. Eso é máis difícil que pasa en segunda. En segunda os partidos normalmente se deciden. Hai tamén accións individuales, pero se deciden normalmente porque outro día perde 5-1 o Almería, pero realmente xoga moitos minutos con un de menos, que con un desgaste e tratando de atacar porque perde 2-1, e despois cando expulsan a outro Racing, o Racing con outro ataque, porque xa o Almería parece que... Bueno, quero dicir, esas cousas que son os que deciden que haxe ese tipo de goleadas, non? En cambio, pois, en outros niveles pois, ti imagino que os equipos van ao Camp Nou, fan as cousas moi ben, pero igual perden 4-0, e joder, pois si fixamos moi ben. Precisamente sobre o papel dos adestradores hai un debate, creo que non é de agora, é un debate de fondo casi cultural ou filosófico, un pouco de cara a onde vai o fútbol, non? Ti dis que segunda división é moito máis... O papel do adestrador notase moito máis que obviamente cando hai... Non quero dicir que se note moito máis. Hai menos calidad. Os plans de partido non se desbaratan... Xogadores individuais, exacto. Xogadas. Crees que o fútbol evoluciona cara a rigidez, no sentido de que o adestrador é demasiado intervencionista? Poñoche un exemplo. Incluso o teu Depor, que eu creo que era un equipo que foi tendendo cara ao control, non porque ti quixeses máis control, sino porque vías que os teus xogadores estaban máis cómodos nese control que nese ida e volta, que incluso ese equipo pois acusábase de ser demasiado controlador, demasiado pausado. Outro exemplo, non te tes por que mollar porque non se trata de eso. Vimos dun partido en Huesca no que nos facemos un análisis, pero moita xente di que se tirou los 60 primeiros minutos porque o equipo foi moi controlador, non deu ese paso adiante, non se soltou, non quitou as cadenas da táctica. Crees que eso está pasando ou como ves todo ese debate? Eu onde creo que evoluciona o fútbol realmente, eu creo que evoluciona a que os futbolistas cada vez son millores a nivel condicional, cada vez os xogadores están máis preparados para facer esforzos máximos durante a maior parte do partido, e daquela o fútbol evoluciona moito a eso. Hai dúas situacións.
que evoluciona a moitos duelos individuais cando queres presionar, cando queres roubarlle balón ao rival, tes que ir a duelos individuales casi obligatoriamente, porque os equipos cada vez estamos preparados para encontrar a homes libres, e daquela, se non vas pois, ao home, é difícil roubar, e despois a bloques baixos, porque cando vas a presionar e te superan, pois defendes con menos futbolistas, daquela cando non eres capaz de presionar polo motivo que sea, pois porque non tes xogadores que sean capaces de presionar nun contra un, porque non tes capaces xogadores que ganen duelos directos pois na presión alta, pois daquela igual tes que ir a bloque baixo. Por qué? Porque en bloque baixo cerras os espacios, o que, bueno, se vimos ayer o Bayern de Múnich Real Madrid, o Real Madrid cando quería ir a apertar arriba na primeira parte non foi capaz, na segunda tampouco, e daquela, pois, ao final que lle quedaba, pois, replegarse e poder contraatacar. Porque non era capaz de roubar, se pudiera roubar, como na primeira xogada que falla no Europase, pois o facería, pero os seus xogadores de ataque non teñen a capacidade para poder presionar, teñen outras virtudes, pero non esa. Bueno, pois daquela ou vas a duelos individuales para roubar, ou vas a un repliegue máis intenso, porque se non o faz intenso, ahora os equipos tamén son capaces de atacar, de buscar esa profundidade. Bueno, eu creo que o fútbol evoluciona por aí. Despois, en canto a situacións concretas do meu equipo, si podo falar claramente, non? O equipo viña dunha temporada moi boa en primeira ref, sendo un equipo moi dominador nos duelos, sendo un equipo moi bo nos duelos, donde eu os vían adestrar, lle decía a Imanol, mister, ascendéis, porque o nivel de intensidade física que había nos duelos era moi alta, daquela eu creía que se iba a ascender, bueno, que eu creía que estaba a un nivel moi alto, e cando eso se trasladou á segunda división, eu cando tuve que facer o análisis, me parecía que nese ida e volta, nesos duelos, o equipo salía máis perdedor que ganador. Por qué? Porque, evidentemente, nunha categoría máis, os rivales tamén eran millores, e me parecía que non podía ser un equipo que se expuxese tanto a ese ida e volta, e daquela, a partir de aí, empezamos a traballar. Empezamos a traballar neso, empezamos a traballar en ser un equipo que tocase moito en campo propio, porque tiñamos xogadores que eran moi determinantes nun contra un, pero tampouco éramos capaces de roubar moi alto. Non éramos capaces de roubar moi alto porque non podíamos expoñer a nosa defensa tanto, ou creíamos, eso era un análisis, porque pois non tiñamos tantos xogadores que roubasen balón, non? Daquela, pois, ao final, moitas veces tratábamos de ir home a home nos reinicios dos partidos, e había unha estrategia clara para ir home a home neses reinicios, pero depois había un bloque que intentábamos xuntarse, e cando tiñamos o balón tratábamos de atraer ao rival para que todo o mundo tiña claro que o Deportivo xoga mellor fora a casa porque contraataca. Nós non buscábamos, nunca, é moi difícil que o adestrador cambie algo da casa a fora en canto ao estilo de xogo, moi difícil. É certo que os equipos na casa como que sinten máis obligación de levar o peso do partido, e daquela iso pode beneficiar se ti eres capaz de que os equipos se equivoquen. Se se equivocan e che permiten que xogadores diferenciais pois, encaren ao rivais en un contra un, daquela nós tratábamos de propoñelo baixando moito a un medio centro cos centrais, atraendo futbolistas rivales, baixando a Mario que xoga de media punta, baixando a doble pivote prácticamente para atraer aos medios, e que os nosos xogadores máis determinantes por recibisen na espalda desa xente e a partir de aí corresen. Así generar contraataques en ataques posicionales. Efectivamente. Non a contraataques. Sí, espacios. Atacar espacios grandes en ataques posicionales. Claro, eso sale, ou a veces salía, ou a veces te encerrabas na salida de balón. É dicir, bueno, pues evidentemente, pero había un plan. Conto todo isto porque fixe unha ponencia deso este ano na Federación Galega, é un pouco encaminhada a eso, non? Encaminhada a que os futbolistas vos tuvesen situacións, tuvesen accións nas situacións que lles favorecían. Quer dizer, todo eso que nos foron horas de vídeos, horas de debates, horas de... Claro, temos a suerte de que o aficionado non vai chegar aí. E digo por que a suerte, me diste, joder, pero se nos acabas de decir, de desmenuzar aquí, temos a suerte porque se só foran os que entenderan o fútbol, non podíamos vivir desto. O fútbol, por suerte, é un deporte tan popular que é moi fácil de entender, moi fácil de entender.
casi todo o mundo que xoga algo ao fútbol se convirte en aficionado do fútbol, porque lle gusta ver un centro, un remate, bueno, pues cando me estou enrollando moito, pero No, ao contrario. cando iban a Intercontinental a Japón, non? Sí. Que celebraban os golpeos de balón cando tocaban de porta. Bueno, porque non tiñen esa cultura futbolística, pois eso xa lles gustaba. Bueno, pois o fútbol é fácil de entender, que ti non podes decir a xente, non, mira, vouche explicar. No, claro. No, a xente que tiramos 60 minutos, bueno, porque parece, porque non estuvemos ben, polo que sea. Che parece que nos aquí pasaba moitas veces co meu equipo, é que só atacamos 15 minutos, porque parecía que a energía, eu recordo, por exemplo, o partido do Córdoba, que era un partido super complicado xogar contra o Córdoba naquel momento, ademais que viña nun momento moi bo, cun 4-3-3 que, bueno, moi difícil de contrarrestar, moi difícil de apretarlle arriba, porque encontraba moi ben os homes libres. Non estades nada cómodos, eu lembro preguntarche por eso despois do partido, ¿no? Que non podía estar nada de pausa. Claro, porque che apretaban continuamente, non che deixaban organizarte, non nos deixaban meter o medio centro de tres. Bueno, pois ese día, cando nos marca o Córdoba, o equipo ten 5 minutos, empata o partido, e ten 10 minutos onde a energía de Riazor, solo a energía de Riazor xa nos facía atacar. Claro, toda esa energía de unha ocasión que recuperas o balón e un saque de banda, toda esa energía que genera Riazor, che fai pensar, inda que ti estes incómodo, no, hostia, estamos ben, vamos a ganar, vamos a meter... E daquela... esa energía que a nos transmite Riazor porque o equipo lle transmite fai pensar que solo xogamos os 15 minutos, digamos. A veces esas propias enerxías que se generan nos estadios pois son as que depois fan que un vaya para casa, o aficionado vaya para casa, hostia, joder, pero se xogáramos todo o tempo como esos 15 minutos, pero que non é posible, non é que non é posible, que non salíamos o partido, intentábamos que salir o principio forte porque meter a xente no peto tamén un pouco. E a veces non eras capaz. E non eras capaz de dicir, pero se quixemos sacar largo xa para meter o equipo ali, para un saque de banda, e non eras capaz, porque o fútbol ten estas cosas, pero o bon do fútbol é que todo o mundo con dos miles de aficionados que van a un partido, todos van a sacar unha conclusión, a que sea. Normalmente, pois aos adestradores non suele ser agradable con nós esa opinión, pero tamén que tanta xente opine, que tanta xente este pendiente do que pasa, de por que non sei que, por que xoga este ou xoga outro, que a xente entenda ou non entenda, eses debates que para un xogador é buenísimo e para outro non pode xogar no equipo do pueblo, bueno, pois eso genera, como pode ser eso? Bueno, pois eso genera que haya miles de personas pendientes do fútbol e que nos faga a nós poder vivir desto, non? Que noutros deportes non ten esa suerte. Pasa que é difícil, perdona Lucía, é difícil para xogadores, por exemplo, poñoche, por non falar a nivel colectivo do equipo, o caso de Patiño, que ven de errar, que na prensa, a afición, lle senala moitísimo. É difícil moitas veces sobrepoñerse a eso, non? É moi difícil. É moi difícil sobrepoñerse. Eu, digo, a min, eu creo que tuve certa fortuna, ou non, porque claro, xa con 53 anos xa a miña carreira xa vai bastante máis alá, pero, quero dicir, tengo que chegar con esta idade digamos, a ese nivel de aceptar que o que se escribe non te pode afectar. O que se escribe, sobre todo, ahora nas redes sociais. Claro. Por que as redes sociais? Eu fago unha reflexión, porque antes vos, os periodistas, eu recordo a entrenadores nos anos 90, que eu non leo a prensa, non? Para evadirse, non? E a prensa, claro, digo, joder, menos mal se fora a prensa, claro, porque a prensa, claro, ti se faz un análisis do xogo, cando se gana, te lo que facer cando se perde tamén. Daquela, claro, ti non podes meter moita caña un día, o día seguinte, todo o contrario. Pero ti, a ver, unha cousa ou outra, ou só vas por resultado, non? Pero, en cambio, a xente que está nas redes sociais, sí. A xente que está nas redes sociais, cando si é contra o entrenador, cando se gana, non di nada, e espera que perda, xa perderá. Cando perde, entonces entra. É dicir, non tes nada, é moito máis perjudicial e tamén é moito máis irreal. Daquela non hai que estar pendiente deso, eu creo. Eu lle recomendaría, eu que fixen foi
pois sacar as redes sociais do móvil, polo menos non cerrei as contas, pero porque si é certo que os adestradores pois Sí, ao final, Twitter ou tal, ao final famos falta sempre tamén. En algún momento, sí. alguna vez que casi que xa non entro nunca, pero podo utilizar para poñer algunha cousa a nivel, digamos, oficial a nivel laboral, en fin, claro, pois estuve en Braga, como acabas de poñer. Puxen o de Braga ou para felicitar. a felicitación ao Fabril outro Por que? día. Sí. Porque eu xa felicitei o Corpo Técnico Fabril Claro, por un personalmente, pero sempre hai de hostia, no, Sí, sí, claro. eso... Porque sempre, Claro. claro, sempre tens que ter, pero o resto non miro absolutamente nada. Pero que aínda así creo que como decías tú, nunha edad como decía antes que non me fai falta, o alá xa sei cando me equivoco, bueno, xa sei. A veces nos enrocamos, non, eu son o que está o que non está errado, o que está errado é o que, bueno, é o outro, pero sí é certo que, bueno, tú un momento que non necesito eso, non? Por lo tanto, as redes sociais son totalmente prescindibles. E para os futbolistas, na edad que teñen, son hasta recomendables. Sí, un pouco por esta línea tamén, e ya para ir terminando, dos nombres que son Jeremai y Mella, ¿no? Mella el año pasado lo pasó muy mal también por este tema, bueno, hubo mucha crítica hacia su físico, muy dura, y Jeremai, bueno, que estamos viendo que está teniendo una temporada un poco complicada, ¿no? Los dos, ¿no? Porque ahora Mella se perdió la temporada entera y Jeremai pues está ahí un poco recuperándose, pero también ha estado mucho tiempo fuera. No sé cómo les estás viendo a ellos, que tú los conoces bien, además. Bueno, pues sí es cierto que sobre todo para Mella ahora con la lesión, pero bueno, yo creo que son jugadores o son chicos que han tenido que cargarse a sus espaldas rápidamente pues toda la ilusión de un club, ¿no? Y de un club como el Depor, no es un club cualquiera, ¿no? Nosotros el Depor tenemos una historia y tenemos una afición pues que no es fácil de igualar ya no digo en la categoría de subvención, sino en primera, y desde la salida de Lucas, porque Lucas sí es un jugador que él aglutinaba mucha presión, ¿no? Él era capaz de ser un poco el buque insignia que todo el mundo, digamos el faro que todo el mundo, entonces la salida de Lucas, que el año pasado, cuando se produce la primera temporada, es una situación que nos tocó de manejar, que no era fácil, nada fácil, bastante difícil. Posiblemente de las cosas que más orgullosos podemos estar los que estamos dentro de hacer que el equipo no se resintiese de una baja tan importante a nivel deportivo, evidentemente, pero sobre todo también a nivel... Claro, no vestuario, claro. Sí, a nivel de liderazgo. Claro, de liderazgo, sí, capitán, de liderazgo en el vestuario, ¿no? Entonces yo creo que eso es posiblemente de las cosas que más orgullosos estamos los que estábamos ahí, ¿no? De hacer que el equipo rindiese exactamente igual, ¿no? Entonces a ellos les tocó pues coger a sus espaldas un poco la presión y la ilusión de toda una ciudad y no es fácil para chicos tan jóvenes, ¿no? No es fácil. El carácter que tienen los dos es un carácter muy bueno para eso. Mella tiene un carácter más extrovertido y bueno, pero ya digo, no es fácil para ellos. Y Jerry yo creo que Jerry está pasando problemas físicos y eso le pesa pues en su día a día, le pesa, es un jugador que sufre mucho con esas cosas y realmente, pero bueno, yo tengo confianza plena confianza en cualquiera de los dos, evidentemente, pero bueno, sí también creo que este año el equipo pues tiene soluciones de garantías para que pues no se note que ahora Mella no esté o que Jerry esté por debajo de su nivel por el tema de las lesiones, ¿no? Notaches moito o cambio de Jerry, ese Jerry que ti coñeciches sendo un neno que chegou aquí, viña do Madrid rebotado, bueno, cun núcleo familiar complicado, a este Jerry que é verdad que este ano sí que está sufrindo máis tema, eu creo que da presión tamén, das lesións, pero sobre todo o ano pasado e o ano do ascenso de un paso cara adiante tremendo de madurez, ¿no? Que si o pensamos todos hai 4 anos, nin de coña este xogador e este rapaz. A ver, eu coñecín a Yere cando chegou juvenil, leva aquí xa 3 ou 4 anos, non? Bueno, pues cando chegas todo o mundo che fala de un xogador, que este así, hai que ter cuidado, pues non sei que, porque, bueno, o que coñecín dele era un xogador con un corazón moi grande desde o principio e, evidentemente, con certas problemas de conducta, digamos, de rebeldía, por decir de alguna maneira, non?
mentras él era unha persona que cando ti te acercabas a ela, ti tratabas de comprendelo, ti tratabas de, máis que de castigar a rebeldía, pois, bueno, pois aceptar que, bueno, pois que estabas ante un bo chaval, el abríase máis, moito máis. O xogador co que realmente, o sea, sempre mo din algún, como non pudo xogar Jeremai, como xogou 0 minutos na fase final da Copa de Campeóns. Bueno, pois son decisións que el me recorda moitas veces, non? Me recorda moitas veces, me decía, non me pusiste nada, e pois, eu non estaba pasando un mal momento. Entón, creo que o cambio del, realmente, foi o ano que estuvo con Óscar Cano sin xogar. Eu creo que ele aí se di conta de que quería ser futbolista, de que realmente que lo que estaba facendo lle gustaba, pero que como non aumentase os seus niveles a nivel condicional, a nivel físico, a nivel de traballo, a nivel tal, pois que non iba a ter a oportunidade de ser futbolista. Ese clic, creo que aparte pois ben asesorado seguramente por xente do seu entorno que lle dixo, bueno, pois que se alimentase ben, que entrenase mellor, que collese un entrenador personal, que, bueno, todo ese tipo de cousas que o ano pasado me metía con él e decía, hostia, Jerry, ti pensabas que ibas a xogar ao fútbol polo teu físico, pola tua calidade, resulta que xogas polo físico. Porque era o xogador a punta de velocidade máis rápida da categoría, prácticamente decir. El se rías comigo. Bueno, porque é un xogador que mellorou moito o seu físico para que a súa calidade se mostre nesas accións tan veloces. Ele, a calidad ativo sempre. Ele facía cousas nos entrenamientos que eran increíbles. Agora lle aportou a súa calidad a velocidade. O ser capaz de ser un xogador determinante, facendo o que facía sempre, pero realmente que a oportunidade de facelo, pois desequilibrando defensas. Bueno, creo que ese foi o gran cambio que pegou el, non? E despois que, bueno, evidentemente, pois a madurez tamén vai chegando, non? Lóxicamente, pero sobre todo creo que foi ese cambio de que el quería ser futbolista, que quiso ser futbolista. Por eso moitas veces chamoume a atención o tema de que cando fai o clique con Óscar Cano, no? Que precisamente foi a etapa que máis se criticou, que non se apostaba por Yere. Moitas veces cando os adestradores non poñedes a un xogador, ás veces sí, pero moitas veces non é por teima, no? É porque non o vedes no día a día ou porque hai que pasar un proceso, sobre todo cos rapaces novos. Con todos. Ti cando o ano pasado tínhamos unha frase, non? Falando con Sorri, co psicólogo, cando o xogador falaba con ele, decía, non teñas dúda que o adestrador vai poñer os que el cree que lle dá máis seguridade. O sea, que para gañar o partido. O sea, non hai ningún adestrador que diga, poñería este, pero ten máis calidad que ningún, pero pois evidentemente pode haber debates. Non, pois eu xogaría con 3 dianteiros para que xoguen os 3 bons, ou xogaría con 7 defensas para que xoguen os 5 centrales que son bons. Hai debates a nivel de... pero dentro deso, cando un fai unha valoración sobre un xogador, o que pasa é que agora no fútbol é moi complicado. Agora no fútbol é moi difícil porque os futbolistas teñen moito entorno e os clubs teñen moitos estamentos, non? Daquela, bueno, pois hai que ter moita personalidade para decir, non, mira, que eu este non vexo. É que non o vexo, porque non é por nada. É que o ano pasado, sempre, pero o ano pasado pasou varias veces con xogadores, mira, que, sobre todo no fútbol profesional, os xogadores entran, en general, entrenan moi ben, todos. E onde digo, mister, non, se estás dando de puta madre. Pero que eu vexo outro compañero por diante túa. Estás dando moi bien, o sea, que non te diría nada. No te puedo decir nada, no te puedo apretar más, ¿no? Porque estás haciendo lo que tienes que hacer, pero yo veo a otro jugador por delante tuya. No es una cuestión de teima personal, non é unha cuestión de elección, de elegir a un xogador por diante de outro, e claro, porque sempre eliges al mismo, claro, pero non pode ser, pero eso non é un debate. É un debate que eu tiña con unha adestradora hai uns meses, hai 3 ou 4 meses, cando falábamos das rotacións, non? Él me decía, es que yo nunca veo el momento en el que pongo al delantero que yo considero que es peor. Digo, claro, y cuando quiero rotar siempre digo, hostia, ¿cuándo voy a rotar? Vale, pues este partido es para este. Hostia, coño, si el otro es mejor. Al final siempre pongo al mismo, me decía él, ¿no? Me decía, al final siempre pongo al mismo, porque
Quer decir, claro, ahora, isto é moi debatible, non quero dicir que sea así, é moi debatible. Hai xogadores que para para controlar o vestuario, para ter a todos metidos, pois, hai que darlle a todos, hai que, cada un ten, outro día tamén un compañero que está en primeira me decía, o entrenador me decía, prefiro perder a 4, pero que xogue sempre os millóns. Ganar o partido. Pero quero dicir que sobre todo que nós non temos o caso de Yerio, creo que o Clio fixo, sobre todo porque el vía que non entraba, e que tiña que facer algo para entrar. Esa temporada xa foi cando empezou a estar ben. Aí xa, no corpo técnico xa aí xa había entrenamentos os que dicían, hostia, este xogador ten algo que non estamos vendo, non? Dicía, como que, cando ti tes o equipo feito, diste, hostia, tiña equipo feito. Claro, creo que naquele equipo xogaba Xogaba Mario na esquerda, non? Moito. Estaba Saverio. Non estaba Mario, non foi agora que estaba Mario Noiva. No, claro, foi que xogaba Aquiles. Mario na esquerda, Aquiles na dereita. Aquiles na dereita. Claro. E logo chegou Lucas. Chegou Lucas, quero dicir, era aquela teso o adestrador, que sea, Óscar, o que se tiño o equipo, pero xa me dicían, cuidado con este chaval, que este chaval está... Daquela, aí él creo que pegou ese cambio, non? Bueno, nos quedaríamos toda la tarde hablando contigo, pues no te vamos a robar, a robar más tiempo, por lo menos delante de cámaras no te vamos a robar más tiempo. Pero antes de terminar, la tradición esta que estamos creando de que nos traigan un regalo, Óscar tiene uno para nosotros también. Un regalazo. Un regalazo, exacto, que ya sabemos lo que es. Como esta es la semana del Fabril, de lo que yo tenía por casa, os voy a, seguro que camisetas teníais y tal, entonces voy a traer un polo de viaje. O sea, mi polo de viaje del año que ascendimos con el Fabril de tercera a segunda. Vaya regalazo. Ojo, no era tanto regalo. Sí, la cámara. Sí. Bueno, vai quedar por aquí. No, pero ahora nos tenemos que pelear a ver quién lo pone detrás. Te doy la camiseta del liceo. No. Es el polo que teníamos. Polo de ascenso. De feito, pon na etiqueta OG. Sí, ahí. Personalizado. No, se ve, está gastado. Bueno, pues muchas gracias por venir, por el regalo y por todo. Y nosotros, pues nada, nos vemos el martes, ahora sí, no vamos a aparecer más, esperemos. Bueno, muchísimas gracias. Muchas gracias, Óscar. Gracias a vos, vale, hasta luego. Siempre un placer. Chao.